Así de rotunda foi a resposta da conselleira do Mar á pregunta en relación ao protocolo de actuación do seu departamento no caso dun hipotético episodio de contaminación mariña. Vostede na súa pregunta me decía se hoxe Galicia estaba máis preparada que fai 15 anos e eu lle digo que sí. E vostede decía que o día 13 de novembro era un día para recordar que se fixera, que pasou e vostedes se empeñan en velo todo negro, a diferencia de nós. Mire, nós cando hai unha catástrofe actuamos, resolvemos os problemas da xente que vive esa catástrofe e despois xa, unha vez superada esa crisis, analizamos que é o que temos que facer para que no caso de que se volva a dar estemos moito mellor preparados. E iso foi precisamente o que fixemos nestes últimos 15 anos. Unha vez superada a crisis do Prestige, que fixemos? Nos puxemos a traballar. E neste momento vamos a decir que Galicia está mellor preparada que hai 15 anos? Lle digo xa rotundamente que sí. Segundo explicou a titular de Mar, nestes 15 anos transcorridos dende a catástrofe do Prestige, tense desenvolvido un plan de resposta ante a contaminación mariña constantemente actualizado e adaptado ao Plan Nacional elaborado polo Goberno Central na materia. Mire, hoxe avanzamos nos planos operacionais. No ano 2012, Galicia presentou un plan de loita contra a contaminación mariña, o Plan Cangal, que o volvemos a modificar no ano 2016 para adaptalo ao que fixo o Estado no ano 2016, o Plan Nacional de Resposta contra a Contaminación Mariña. Na súa comparecencia, Rosa Quintana respondeu tamén a unha interpelación sobre o emprego na conserva, comprometendo o seu total apoio a calquera iniciativa viable que se plantexe para a fábrica de Calvo en Esteiro, xa sexa promovida polos propios traballadores ou por outra empresa. Un apoio que se materializaría a través dos programas de axuda e financiamento existentes. Todo isto, dixo a conselleira, sen deixar de verificar o cumprimento das condicións do traslado a Carballo que están a negociar a empresa e os traballadores afectados.